Replicada, señora Díaz Pérez. Señor Feijóo, eu parva son pouco, ¿eh? E mire, non manipule os datos. Vostede é responsable do diferencial negativo. Volvo a decir, 0,1%, 7 veces menos que a media española. Esa é a súa responsabilidade, señor Feijóo. E eu teño que recoñecer que cando lle escoitei nunha rolda de prensa as preguntas dos periodistas decir que, claro, que isto era así, porque das dúas cousas das que vostedes se farta de presumir que son a industria naval e xusto a automoción, agora resulta que van mal, é para pedirlle a dimisión, señor Feijóo. Eso podo dicir yo eu, que lle estou dicindo permanentemente que o están a facer mal no sector naval, señor Feijóo, que temos as gradas baleiras, que temos pobreza e paro na comarca de Ferrolterra e que temos desmantelado polas súas políticas o sector naval público. Pero vostede non pode facer eso salvo que rectifique as políticas ou que dimita, señor Feijóo, porque se me permite en termos políticos hai que ter de verdade, vamos, bastante cara, señor Feijóo, para facer esas declaracións. Pero fíxese, non minta cos datos. Baixa o paro, baixa o paro. Destrúe emprego vostede polas súas políticas. Destrúe vostede emprego, señor Feijóo. E mesmo tamén perdemos 19.000 persoas na poboación activa. E vostede tamén, señor Feijóo, claro que é responsable en termos económicos da estafa de Nova Galicia Banca, señor Feijóo. Vostede cometeu dos grandes erros, a fusión das caixas e, en segundo lugar, facer negocios con Nova Galicia Banco, porque sabía perfectamente, ellos estaban dicindo os corifeos económicos, que era o peor momento para vender Nova Galicia Banco. Vostede sabía perfectamente que polos fluxos de beneficios Nova Galicia Banco non tiña ese prezo. Sabía que valía moitísimo máis. Sin embargo, preferiu facer negocio. E hoxe, unha estafa máis para o noso país. Desas dúas cousas, vostede é responsable. Dé a cara e díganos que é o que vai facer, señor Feijóo.